Todo preparado para comezar a xogar por ese bote en ese minuto final, pero antes recordarvos aos da casa que se queréis vivir a emoción de xogar ao Atrápame, pero aquí, dende este plató, xa sabedes, 618388087. Agardamos por vos, como tamén agardamos con o noso amigo de Lugo, Jorge. Oxe, leve cartiños para casa. Preparado, Jorge? Sí. Porque hai moito no bote, hai 38.800 euros, e poden ser teus, meu. Así que veña, máxima concentración. E a por todas, como sabes, vaste enfrontar neste minuto final a 5 preguntas e por cada unha que resposte ben levará 100 euros. Se fai o pleno, se acerta as 5, levará o bote. E as categorías que temos hoxe son estas que vas ver. Xogaremos con música, cabalos, deportes, cidades e antípodas. Así que 60 segundos por diante e 38.800 euros en xogo. Jorge, preparado? Veña, moita sorte. E tempo, música. Que medio de comunicación pide Enrique Iglesias que lle subas na súa famosa canción? A radio. Correcto. Cabalos. Cal era o nome do cabalo de Alexandre Magno? Baviera. No. Non é correcto. Deportes. Cal foi o primeiro equipo de fútbol en gañar un trofeo da Liga Española en propiedade? Real Madrid. Non é correcto. Cidades. Que cidade foi o epicentro da famosa ruta do bacalao? Valencia. Paramos o tempo. A falta de 30 segundos, justamente xa 4 preguntas que pasaron, 4 que xa coñecemos. Veremos se Valencia é ou non é ese epicentro da ruta do bacalao. Si conseguimos xa un acerto con ese súbeme la radio de Enrique Iglesias. Moi ben. Voltaremos logo a pensar nese nome do cabalo de Alexandre Magno e tamén nese primeiro equipo de fútbol español en ter un trofeo de liga en propiedade. Quedamos antípodas na seguinte, a ver se celebramos Valencia ou non a celebramos. Jorge, tiramos? Vamos. Veña, xa descansamos un pouquiño no camiño, agora 30 segundos por diante. Ánimo e tempo. É correcto. Antípodas. En que país aparecerías se cavases un foxo en liña recta dende Shanghai? En Grecia. Non é correcto. Cabalos. Babioca. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Babioca. Babioca, pode ser o cabalo de Alexandre Magno. Saberemos a continuación, temos 14 segundiños por diante. Ademais, en deportes, recorda, primeiro equipo de fútbol español en gañar un trofeo de liga en propiedade. E veremos en antípodas o que hai se acabamos en liña recta de Shanghai a outro lado do mundo. A Grecia sabemos que non é. 14 segundos e tiramos. Jorge, preparado? Sí. Pois veña, ánimo aí. E tempo, non é correcto. Deportes. Barcelona. Non é correcto. Antípodas. En Grecia, en Italia. Non é correcto. Cabalos. Cabalo de Alexandre Magno. Babieca. Non é Babieca, non é correcto. Deportes. Atlético de Bilbao. Atlético de Bilbao. Athletic Club de Bilbao. E é correcto, Athletic Club de Bilbao por décimas, pero sí, entrou en tempo ese último acerto. Moi ben, Jorge, sí señor. Foi o Athletic Club de Bilbao, hai que gañar 3 seguidos ou 5 alternos e foi o primeiro club en ter ese trofeo de liga en propiedade. Só nos quedaron 2 para levar o bote. Non era Babieca nin Bubieca, era Bucéfalo, o cabalo de Alexandre Magno, pero iba ben tirado, Babieca era do Cid, Bucéfalo era do Alexandre Magno, e as antípodas de Shanghai estarían na Argentina. Así que só a 2 do bote está moi ben. 300 euros que leva Jorge para Lugo. Ben xogado, meu. E a do próximo programa temos un chisco de máis sorte. Xogaremos por máis cartos, xogaremos por 38.900 euros. Non faltedes, Ata a festa. Ben xogado. Aí o Leti, ao final, mira, ven máis. Foi polos peliños, pero que